Pesar en Porto do Son polo falecemento do concelleiro Manel Deán. O Concello vén de decretar 3 días de loito oficial e as bandeiras ondearán a media asta. Porto do Son chora a morte de Manel Deán, concelleiro municipal que se gañou a confianza e o garimo dos veciños co seu sorriso e a súa forma de ver a vida. Onte o goberno municipal anunciou o seu pasamento e o definiron como un home loitador e valente, que sempre tratou de acadar o mellor para Porto do Son. Deán faleceu aos 59 anos logo dunha enfermidade que o mantivo apartado das súas funcións como concelleiro dende xaneiro, xa que levaba ingresado dende ese tempo afectado por unha pancreatitis. Tiña unha gran facilidade para emprender amistade e era un amante do deporte. Del naceu a aposta pola Simpson 10K, carreira que xurdiu no 2011 cando era concelleiro de deportes e que situou a Porto do Son como referente. Nese 2011 deu o salto á política e formou parte do primeiro goberno encabezado por Luís Oujo. Esta era a súa terceira legislatura e nesta ocasión encargábase das áreas de persoal e xestión administrativa. Deán deixou a súa pegada entre os veciños, xa que antes de dedicarse á política tamén traballou na hostalería, no negocio familiar e emprendeu varios proxectos tamén nese sector. O alcalde sonense Luís Oujo afirmou que era un gran amigo, unha excelente persoa que os unía a todos. Numerosas entidades amosaron o seu pesar polo seu falecemento, como a Confraría de Portosín. Esta mañá celebrouse un pleno extraordinario urxente no que se decretaron 3 días de loito oficial no municipio. As bandeiras tamén estarán a media asta polo falecemento de Manel Deán. Os seus restos foron velados no tanatorio de Porto do Son e esta tarde familia, amigos, compañeiros, políticos e veciños deronlle o seu último adeus na igrexa parroquial de San Sadurniño de Goiáns, no seu Portosín natal.